Bo día, estamos aquí na Radio Carcamal, a radio do Ceito Reilla, para recordarvos que este sábado 8 de marzo é o Día da Muller. Por que se celebra o Día da Muller? A Asamblea Xeral da ONU, reunida o 16 de decembro de 1977, declarou oficialmente o 8 de marzo de cada ano Día Internacional para os Dereitos da Muller, co obxectivo de visualizar a loita das mulleres por participar en todos os ámbitos da vida ao igual que os homes. Este Día Internacional conmemórase alrededor do mundo para facer conciencia sobre a importancia de empoderar as mulleres en todos os entornos, protexer os seus dereitos e garantizar que estas poidan alcanzar todo o que queran ou necesitan ou precisan. Este día serve para visibilizar a desigualdade e a discriminación na que viven as mulleres aínda hoxe en día en algúns lugares. Tómase esta fecha para recordar o 8 de marzo de 1857, cando 129 obreiros textiles da fábrica Cotton de Nova York falecen en un incendio mentre se manifestaban en contra de diferenzas que sufrían en comparación aos homes. Feliz 8 de marzo desde a Radio Carcamal. Igualdade de dereitos e deberes para todos e todas. Feliz Día da Muller! Día da Muller! Deixámosvos cun debate moi interesante. Pois eu non sei porque non hai Día do Home, porque son os que fan o machismo, queda claro. As mulleres poden traballar se queren e no que queren, igual que os homes. Non, porque os traballos son para os homes e as mulleres salen para casa. Iso é unha visión moi antiga. Cada día son máis as mulleres as que están en diferentes postos de traballos e empresas. Sí, pero eu penso que traballan mellor os homes. Estás seguro? Eu creo que depende do homem ou da muller, que cada un ten as súas virtudes e os seus defectos, pero todos somos capaces de traballar no que nos proponemos. Convencíchesme, todos somos iguais e non depende do noso xénero. Os nosos dereitos son innegociables. Feliz Día da Muller! Bo día, seguimos na Radio Carcamán, a radio do Ceito Reilla. Con motivo do 8M Día da Muller, en cuarto buscamos algunhas propostas para conseguir a igualdade de dereitos e deberes entre homes e mulleres. Algúnas desas propostas son: dividir as tarefas do fogar entre todos, Deixarlle o asento do autobús ás mulleres embarazadas, facer que teñamos máis representación das mulleres en todos os sectores, Non agredir verbalmente, denuncia os comentarios que insulten as mulleres. denunciar o maltrato psicolóxico, vota polas mulleres para que representen a túa comunidade se a maioría son homes, sueldos iguais para postos iguais, promover cursos nas empresas para combatir prexuicios entre todos os empleados, poñer cambiadores de pañais nos baños de homes e mulleres, Denunciar os casos de sexismo e acoso. promover procesos de contratación e promoción sin sesgos de xénero, as mulleres poden ser xefas, directoras, etc. exercer os teus dereitos políticos, Comprar con responsabilidade. Os uniformes dos colexios e traballos deben de ser iguais, non faldas para as chicas nin pantalóns para os homes. E olvidade que o rosa é para as mulleres. Ata aquí chegamos. Seguro que vós tamén tedes moitas máis propostas que contarnos. Non esquezades. Poderemos lograr moito se todos e todas axudamos a igualdade se faga realidade. Chao! Chao! Feliz 8M!